Eles xa están listos para unha nova edición do Correlingua na provincia de Lugo. Unha actividade cultural, pero tamén reivindicativa e imprescindible xa na provincia para a pervidencia da, da nosa lingua. Si temos en conta esas estadísticas que nos din que cada día perdemos máis galego falantes, a verdade é que a implicación das administracións debería de ser cada día máis forte. 3.000 alumnos de 56 centros de toda a provincia participarán esta semana no remate dunha actividade na que se traballa durante todo o curso. Iníciase no primeiro trimestre coa convocatoria de concursos por medio dos cales o alumnado reflexiona sobre a situación do noso idioma e crea os seus propios argumentos, manifesto, vídeo, banda deseñada. No mes de maio celebranse as carreiras pola lingua que precorren todo o país sacando á rúa esta mensaxe. A mensaxe deste ano é a lingua non para. A Deputación de Lugo colabora na organización desta cita que quere por en valor a lingua galega e que terá tres paradas. Na comarca de Lugo será o día 9 de maio, na que participan casi 1.300 alumnos. Na Mariña, Mondoñedo será o 10 de maio o xoves, que participan alrededor de 1.000 alumnos. En Manforte de Lemos será o 14 de maio o e que participan redor de uns 500 alumnos 18 anos de loita para chegar a lingua é unha parte da cultura galega, os máis pequenos. Que a lingua é a nosa identidade cultural e é o que nos identifica como como un país, como como galegos e como ciudadanas galegas. Por lo tanto, eu creo que é imprescindible seguir eh afondando. Cada vez somos menos galegofalantes, sobre todo con máis incidencia entre a poboación máis nova e non queda outra máis que traballar e facelo ademais con iniciativas deste tipo que se inculcan desde, desde que os pequenos están eh, iniciándose non? Na, na fala e facelo ademais coa nosa lingua nai. Estamos vendo que neste momento, pois, en vez de haber un repunto hacia o galego, hai un retroceso do galego. É unha, unha magua porque o galego non cabe dúda que a nosa cultura forma parte da nosa cultura eh, sería, unha, un, como decía antes, unha magua que se percera este ganego. Porque ao final... A cultura e a lingua unen e nós non podemos deixar que a nosa lingua esmoreza, porque senón a historia, a nosa historia e a nosa cultura acabará tamén por morrer. Lugo, Monforte e Mondoñedo xa se preparan para loitar a prol da nosa lingua.